Un dos momentos máis agardados do ano en Vilagarcía é Santa Rita. O Concello desvelou este martes a programación deste ano, que se prolongará do 21 ao 24 de maio. Uns festexos que marcan o punto de partida no calendario de eventos da cidade. O arranque xa casi do verán, porque a partir de agora xa vamos a enlazar unhas cousas con outras sin parar, como este pois é o pistoletazo de salida. Volvemos, ademais, a esa romería urbana que é a nosa festa de Santa Rita, na que vamos a ter, como sempre, orquestas, vamos a ter algo tamén que xa é unha tradición nesta cidade tamén, como é a Feira Celta. Vamos a ter tamén deporte. Na parte musical, ademais de pasarrúas, haberá verbenas con orquestras como Cubo e Capitol. Tamén un concerto homenaxe a Alejandro Sanz con Fran Valenzuela. Será o sábado 23 no Parque da Xunqueira. Fran Valenzuela faino moi ben, faino francamente ben, é digno de ver, se pecha os ollos prácticamente para que está escoitando a Alejandro Sanz. O seu homenaxe é lo que fui, lo que soy. E, bueno, pues a xente desas xeneracións, non, de finais do século XX, principios do XXI, que levamos as cancións de Alejandro Sanz, bueno, pues marcando a adolescencia de moita xente e a xuventude de moita xente. Tampouco faltará outro clásico de Santa Rita, a Feira Celta, todo mesturado con propostas deportivas e tamén culturais, con actividades para a rapazada que se inclúen dentro da programación das letras galegas, en especial o sábado. Hai moita programación infantil xa dende a mañán, ademais é transversal cas letras galegas, porque aquí, bueno, Santa Rita sempre nos coincide ca programación das letras, a que dedicamos todo o mes de maio, e teremos na biblioteca tamén pois as letras de Begoña Camaño, pois para seguir dando a coñecer a autora, non, homenaxeada neste ano, e pola tarde pois tamén teremos unha obra de teatro, as Sete boinas do aviador, con entrada libre, neste caso no Salón García. Outra proposta que se inclúe nesta programación é a actuación dos barbitúricos o domingo no barrio do Piñeiriño, que forma parte do ciclo de concertos matutinos do Ágora Vermú.